neste disco a verdad que damos digamos un volantazo respecto ao disco anterior. O disco anterior, Na Fura de Adiante, estaba bastante centrado no punk, nun disco directo, e neste intentamos abrir horizontes musicais, non nos plantexamos ningún obxectivo nas cancións, simplemente que salieran que seguiran a propia naturaleza que tiñan as cancións. Entonces, iso derivou en ter temas moi variados, é un pouco do que se compón o disco. Podes atopar un tema moi punk, e a seguinte peza é unha canción máis melódica, ou incluso hai rancheras, hai un pouco de música tradicional, hai de hip hop incluso. Entonces, nese sentido, creo que este disco é moi variado, moi ecléptico. E tamén é un pouco a baza que xoga a favor do disco, que non te vas a cansar nunca de escoitar, porque rapidamente sorprende cada canción que apareza. Pois o nome é tan raro que tampouco é tan raro. Pois saiu, houve moitísimas opinións, non, a hora de facer os nomes que surdiron para arriba para baixo. Non tiñamos non había ningún nome que aglutinara realmente o que queríamos expresar, non? Surdiu esta idea, e a verdad que, digamos que primeiro non nos convencía a todos, pero despois vimos que reflexaba moito pois o eclético que é o disco, non? O disco ten moitas idas e vidas, ten moitos camiños que percorrer. Era moi complexo concretalo nun nome, non? Entón, creo que, quedamos que este título deste disco pois aglutina de certa maneira, non? Todo o que queremos expoñer aí, non? Bueno, nós sempre facemos discos combativos, non exactamente no calificativo combativo, como que teñamos esa prebenda de combatir, non? Pero si é certo que os nosos discos están sempre impregnados do que é a realidade, non, do noso país. Entón, non se pode obviar que non temos que ir sempre aí, porque é a nosa realidade, non? Ti non podes reflexar o que che rodea, o que che empapa todos os días, evidentemente, sin meterte en certas batallas, certas loitas que temos diariamente, non? Todos, non só os músicos, é algo que trascende, non? Entonces, cando queres reflexar algo que che empapa, non? Ese día a día, non? Lóxicamente, eso sempre viñemos facendo en toda a nosa carreira, non? Amamos o que respiramos, reflexámoslo musicalmente, non? Nós, como boa banda punk que somos, e que temos o precepto do yourself, e o do selo discográfico nós temos desde o 2010, perdón, fixemos un selo discográfico, Lobican Records, cos que editamos non só os nosos discos, senón tamén os dos grupos así, dos veciños, dos coleguillas e tal. E penso que é o camiño, porque hoxe en día as discográficas cada un mira polo seu cu, e nós temos que mirar polo noso, e ninguén mellor que nós para escoller os nosos camiños. Incluso agora estamos barallando a opción da distribución, de facelo tamén nós mesmos, para non depender de ninguén, e ter en todo momento o control das nosas cousas, de todos os movimentos que teña o disco, a banda, e ser donos do que facemos. Levamos desde 96, e pois canto tempo levamos xa, Pois a cousa cambiou de... Bueno, agora creo que hai máis grupos, hai máis oferta musical, a xente animouse moito máis, non? A coller un instrumento e a botarse a rúa ou subirse a un escenario. Hai outras inquedanzas culturais, non? Entón, nese aspecto, melloramos moito daqui, pois, tomamos como referencia o 96, non?
As condicións para tocar, se é por o que o preguntas, pois as condicións para tocar pois tampouco cambiaron moito, non? Si cambiaron pa peor. A xente hoxe ten máis dificultades para tocar, para poder plasmar o que fai, non? E as saídas son máis complexas, non? Que fai anos, non? Tampouco é que fai no 96 fora a hostia, eso, non? Pero sí que tiñas outro tipo de... funcionabas de outra maneira, funcionábamos menos grupos tamén, non? Era outros tempos onde había menos actividade cultural, non? Había bastante, pero non como agora, non? Era unha explosión brutal que temos en Galiza. Pois, de momento, estamos aí trabajando en ello, como diría certo personaxe, pero, bueno, non hai nada confirmado, solo temos fechada a data de presentación do disco, que imos tocar o día 31 de marzo na Capitol, en Compostela. Vai ser a data de arranque desta nova etapa do grupo, non? Co novo disco e tal. E a partir de aí nos estamos abertos a todo o que saia. O que máis nos gusta é tocar en directo, eso é compoñer cancións. Entonces, bueno, supoño que será eso. Tocaremos todo o que poidamos e despois cando chegue o inverno e xa non haxa tantos concertos, pondrémonos a facer máis cancións, compoñer un disco novo e volta a empezar. Bueno, pois a verdade é que non temos moito que opinar, non? Acabas de citar unhas situacións, uns persoaxes que teñen outro linguaxe diferente non a nós, non ao resto do mundo, non? É xente que se move noutros parámetros, noutras historias, vive noutra realidade. Nós tampouco queremos entrar nesa realidade, é algo que evidentemente todos censuramos, todos sabemos que está mal, pero non merece ni siquiera a pena mencionalo, ni nada, non? Pois é xente que fala outra linguaxe, non? Son marcianos, non? Digámoslo así, desa maneira. Eu, así que me acorde, seguro que comprei algún máis, pero o último que lembro de mercar merquei os dous ao mesmo tempo, os dous últimos de Escacha, de aquí de Vigo, tamén. O Lume a Ferro e máis o Catro, que xa os tiña escoitado e vinos e dixen, ostras, vou nos pillar. E a verdade que non me arrepinto. Discazos. Pois eu pillei, a mí pillasme, porque merquei, o último que merquei foi un dos Waterboys, pero ahora mesmo non me acordo cal é o nome, non? É un grupo que me gusta moito. Nada, viñamos falando. Que para ser músicos non viñamos escoitando nada. Temos tal saturación xa de decibelios, estamos quedando sordos que cando imos nos coches aproveitamos para falar, non? Sabemos falar tamén, non? Íbamos escoitando a voz da tipa do GPS. Sí, tamén é verdade. Pero bueno, que veríamos escoitando? Xa mellor Escacha, probablemente. Sí, os Ultracans, o disco que ti nos sacas do coche o disco. Sí, vale moito tamén. Ratas, de S.A., de Sociedade Alcohólica. Non lle dedico nada. Foi moi divertida, a verdade, xa penso que se reflite no vídeo, non? Que o ben que o pasamos grabando e... Nada, foi moi espontáneo, a verdade que chamamos aí ao amigo Pixelín Foto, que foi, bueno, xa un vello compañeiro de andainas por aí polos concertos, non se perde un tampouco. E nada, a idea foi intentar facer algo divertido, non? Saímos ca cámara á rúa, chamamos tamén un pouco, tiramos un pouco de colegas, e un pouco a cazar imaxes, a intentar sacar planos divertidos que fixeran cantar e tal. E bueno, basicamente o reflexo é ese, que o ben que se ve que o pasamos no vídeo foi... Foi tan espontáneo que cando fomos a gravar, que estamos no Cumio do Monte e tal, do Pico Sacro, pois estamos montando todo os instrumentos tal para facelo o playback, que, hostia, nos encontramos que ven un autobús de italianos ali arriba, que non hai nada, dis, hostia, non habrá sitios en Compostela para ir ver, non? Un domingo pola mañá cedo, ás 9 da mañá, madrugamos, entón andaban os tíos por ali, tan despistados como a nós, non? Había señoras aí, bueno, sacándose fotos ca batería, a nós ali con cara de póker, pero ao final marcharon e se podíamos seguir con nós. Boas, somos Ruxe, mandamos un saludo para V-Clips. Así? Valeuche? Non? Valeuche? Vale, puta madre. Si queredes facer os dous a vez? Veña, outra vez. Un pouco, seremos capaces, tío.
Hola, somos Ruxe, un saúdo para V-Clip. Como que queiras. É que te foches de tempo. Si, fuma aí un tío de tempo, sí, efectivamente. Rock che cuspe contro il potere, rock che fai, cancelas caere, rock profundo, rock regato, rock de choiva vento de uteiro, rock de ocero, rock de semente, rock da lingua, rock da nosa xente, rock proletario, rock irlandiño, rock sentido, rock sempre erguido, rock da terra, rock do país, sempre en loita, rock do país, rock da terra, rock do país, sempre en loita, rock do país, sempre en loita, rock do país.